Ben, boas noites. Imos dar inicio á sesión ordinaria do Pleno da Corporación do mes de setembro. Lembrar aos concelleiros e concelleiras que a necesidade con o sistema novo de megafonía, a necesidade de pulsar o botón antes de falar para que quede debidamente registrado. Vamos a dar entonces inicio ao Pleno, que ten o primeiro punto da orde do día, aprobación da ata sesión ordinaria do 30 de 6 de 2021. Algúnha consideración á acta? Non. Damos entonces por aprobada a ata sesión ordinaria do 30 de xuño de 2021. O segundo punto é a dación das resolucións da Alcaldía, dación de contas da 855-21 a 1025-21, que tiveron a disposición dos concelleiros e concelleiras durante todo este período. O terceiro punto é a dación de contas de cumprimento do artigo 104 bis da Lei 7/1985 do 2 de abril en relación co personal eventual. Como sabedes, neste Concello hai unha única persoa de persoal eventual, cando o límite que establece a lei son dúas. O punto 4 da orden do día é outra dación de contas, neste caso do informe de tesorería sobre morosidade e período medio de pago do segundo trimestre de 2021, que, según podes comprobar, pois está fixado, según os cálculos realizados, en 15,86 días. O quinto punto é a dación de contas do informe de intervención sobre os reparos formulados no exercicio 2020, que levantou esta alcaldía, que podedes consultar, que fan referencia pois a todo ese período que se cita. E o punto sexto na orde do día é a dación de contas das actuacións municipais en relacións coas novidades que afectan a canteira da Casalonga. Ben, como sabedes, o regulamento de participación veciñal establece no artigo 25 que, cando algunha das asociacións inscritas no Concello pois formule a súa intención de participar en relación cun dos puntos reseñados da orde do día, poderá facelo designando a persoa que fará esa exposición e, no seu caso, o cargo que desempeña na entidade ou asociación. A intervención, cun tempo máximo de 10 minutos, será previa á lectura, debate e votación do punto da orde do día. Entón, tendo en conta que onte se fixo entrada por rexistro do escrito de don Jaime Elías García Navarro en calidade de presidente representando a Asociación Plataforma Casalonga Limpa de Residuos, solicitámoslle que se é posible nun dos no extremo para poder ser recollida a súa intervención pola megafonía. É dicir, non vamos a ser estritos no cumprimento dos tempos, pero pedimoslle que xa teña máis ou menos ao estipulado. Ten entonces a palabra don Jaime Elías García Navarro en representación da Plataforma Casalonga Limpa de Residuos. Por darlle o botón antes de nada para que quede registrada. Ok. Bueno, pues es igual. Alcalde, concelleiros, asistentes al pleno todos, buenas tardes. En primer lugar, desde la plataforma a la que represento, me gustaría pediros que este acto no sea solo uno más en el que la plataforma actúa en defensa de los vecinos de Casalonga, sino un antes y un después en nuestra mutua lucha contra quien está tratando de destruir nuestro bienestar y nuestra forma de vida. Echamos de menos en este Concello la formación de algún tipo de comisión de seguimiento del tema de la cantera que aglutine a todos los partidos políticos, porque que a nadie se le olvide, todos ustedes, todos vosotros, habéis sido elegidos por todos nosotros para representarnos y para dar la cara por nosotros ante quien sea, incluso ante vuestros propios partidos políticos. Y el que no esté dispuesto a hacerlo, ya sabe lo que tiene que hacer. Empezamos a darnos cuenta de que la unidad que se forjó ya va para 3 años en un pleno dentro de este mismo salón
ya parece que por momentos se difumina. Si esto es así, apaga y vámonos, porque la empresa de basureros acabará saliéndose con la suya, y esa es una posibilidad que yo, como miembro de la plataforma, jamás he llegado ni siquiera a considerar. También echamos de menos que muchos de vosotros, concelleiros, vengáis a preguntarnos vuestras dudas o a vuestros, yo qué sé, vuestros problemas con nosotros, o a pedirnos información o incluso a darnos información. Eso se echa mucho de menos. Entonces, dicho esto, nos gustaría saber, ahora ya, por qué se nos prometen cosas desde Madrid que después de 2 años todavía no se han cumplido. Nos gustaría saber por qué se proponen soluciones de variaciones del Plan Xeral de Ordenación que, cuando la plataforma pidió por registro a los partidos políticos sus soluciones, solo recibió por parte de un partido una contestación y el desprecio y la desidia por parte del resto. Ni siquiera nos tuvieron en cuenta, ni siquiera nos contestaron. ¿Por qué y con qué pruebas se decide que la pista es privada cuando en el registro de la propiedad está a nombre del concello? ¿Quién prefiere defender a toda costa a quien trata de meternos la mierda en casa en lugar de defender a los vecinos? Y todo esto en vísperas de una gran movilización que estaba prevista. También nos gustaría saber por qué, cuando se presenta alguna iniciativa en el Parlamento de Galicia, salen fotos, textos y artículos en los periódicos que hablan de la plataforma, que hacen mención a la plataforma, y nosotros no tenemos ni la más mínima idea ni la mínima noticia de ello. Nos gustaría que nos informarais. Nos gustaría saber en qué se han basado los que a viva voz y hasta en la prensa han dicho que otro se puede hacer cargo de la restauración de la cantera. Nos gustaría saber en qué datos se han basado, qué estudios económicos se han hecho, y pensamos que no se debería jugar con estas cosas, porque la gente a veces es muy crédula y puede llegar a creérselo. Y eso es lo más perjudicial que puede pasar contra nuestros intereses. Eso genera desunión entre los vecinos, que es lo que la empresa de basuras está buscando a toda costa. Queremos decirle a esta empresa de basuras que los entusiastas miembros de la plataforma, como ellos nos llaman, estarán siempre frente a este tipo de actuaciones mafiosas que suponen un atropello y un atentado a la forma de vida de los vecinos de Casalonga. Y parece ser que a estos de la empresa de basura es lo que más les gusta. A ver, un momento que... Tenemos también... Por eso nos gustaría saber, en resumen, lo que queremos hacer constar aquí es que no vamos a parar hasta que la empresa de basuras se marche de nuestro concello y hasta quien tenga potestad para ello le dé a la cantera y a su entorno la protección medioambiental que se merece. Por eso nos gustaría saber qué opciones barajáis cada una de las fuerzas políticas para aprobar nuestra lucha en este momento en el que el plan de restauración está ya aprobado, y qué soluciones se podrían aportar para solucionar el vial de la cantera, para tener alguna idea de lo que podemos hacer. Necesitamos vuestra ayuda en todo esto y por nosotros, nada, muchas gracias por escucharnos y nada más. Moi ben, agradecemos ao presidente da plataforma a súa intervención e pode xa recuperar o seu asento. Ben, a inclusión desta dación de contas na orde do día ven determinada pola solicitude realizada pola presidencia da plataforma Casalonga Limpa o día 24 de agosto, de celebración dun pleno extraordinario para tratar debate sobre o estado actual da canteira da Casalonga, posibilidades de actuación municipal ao respecto. Entendemos que esa solicitude viña determinada tanto polas resolucións da Xunta referidas á aprobación do plan de restauración como a da expropiación da estrada, feitos que, máis alá da importante trascendencia social que teñen, pois teñen tamén unha complexidade técnica e administrativa
que requerían de estudio e avaliación xurídica para deseñar unha resposta aceitada, polo que se comunicou á plataforma a necesidade de adiar a segunda quincena de setembro a convocatoria do pleno extraordinario ou a inclusión do tema na orde do día, sempre garantindo a posibilidade de intervención da plataforma na sesión plenaria. Por outra banda, consultada a Secretaría Xeral, considerouse que unha proposta de debate en pleno debe ter unha parte resolutiva que debe cumprir criterios de legalidade e de competencia, polo que deberá ser informada previamente. Esta circunstancia que determina que ao final decidísemos incorporar o punto como unha dación de contas no pleno ordinario que pode propiciar un debate sen necesidade de que se aprobe de entrada pois ningún acordo, ninguna parte resolutiva. E aquí estamos. Gustaríanos que antes de facer esa solicitude a plataforma tamén nos tivera consultado, tendo en conta que quen tiña que tomar as decisións eran as forzas políticas. Tamén se podía ter consultado as consultas das forzas políticas que lle parecía esa iniciativa, non? Sobre todo, da pertinencia e da idoneidade desa solicitude. Cada quen tería contestado o que estimase e a plataforma, en definitiva, despois de coñecer a opinión das forzas políticas municipais, faría o que considerase oportuno, lóxicamente. Digo que sería ben que nos consultara, porque a esta alcaldía non lle parece oportuno debater públicamente, difundir aos 4 ventos cal debe ser a estrategia para seguir nesta loita, e menos radiar un debate de ideas sobre todas as posibles alternativas. Non nos parece oportuno e non o imos facer. Cada quen alá ca súa responsabilidade, pero se se quere facer iso, deberemos facelo nunha xunta de portavoces, con discreción, falando e escoitando, e incluso, se se quere, invitando a persoas que poidan dar un asesoramento técnico ou mesmo a propia plataforma. Consecuentemente, imos explicar o que dentro do Concello se fixo despois das novidades acontecidas en agosto e sobre iso, sobre o xa feito, teremos a oportunidade de debater se estivo ben ou mal feito e se foi oportuno. Dous son os feitos determinantes que acontecen en agosto. O primeiro, a resolución da autorización de actualización do plan de restauración da canteira da Casa Longa e o segundo, a resolución pola que se declara a necesidade de ocupación dun ben necesario para o desenvolvemento dos traballos da concesión na mencionada canteira. E hai un terceiro feito que ten xa lugar no mes de setembro, que é a resolución do urbanismo pola que se dispón o cese da actividade da canteira en base aos incumprimentos das condicións da licencia, da que despois dará conta a concelleira delegada se considera oportuno. Non? Aínda así, a pesar da gravidade destes feitos, ningún deles é sustancial no noso posicionamento frente a Toisal, porque sexa de quen sexa a estrada, que se verá solo cando o xuez o determine, nós seguirémonos opoñendo a que ali se acumule a merda, con estrada pública ou con estrada privada, tanto nos dá. E que a canteira teña actividade nos pode gustar máis ou menos, pero non é o obxectivo da alcaldía que a canteira non teña actividade. O que temos que garantir é que se cumpra a lei e a normativa en todos os seus termos, que exista un plan de restauración, porque a lei o exixe, e que este plan siga escrupulosamente o procedimento administrativo e o camiño legal para ser aprobado, e que ese plan non permita a entrada de residuos do exterior que podían convertelo nun basureiro encuberto. Así, con respecto á aprobación da actualización do plan de restauración, consideramos que a Xunta de Galicia, en concreto a Consellería de Economía, Empresa e Innovación, é responsable dunha actuación neglixente na medida que busca atallos que a lei non permite para a aprobación do plan de restauración. Temos que ter en conta que Toisal xa intentara en 2 veces a aprobación dun plan de restauración. A primeira, o 31 de 7 de 2018, que se lle negou o 14 de 12 de 18 tras o informe municipal desfavorable de compatibilidade urbanística. O segundo intento, en data de xaneiro de 19, ca tramitación dun novo plan de restauración, e que a Dirección Xeral de Minas arquivou o 15 de abril de 2020 tras as alegacións do Concello. Ben, pois para nós
Non é lexítimo que a Administración autonómica admita a tramitación dunha simple adaptación ou actualización dun plan de restauración elaborado xa no 98 e que conta cunha guía obsoleta, obviamente, unha guía de xaneiro de 2001. Neste prolongado período, ademais, producíronse modificacións normativas de protección do medio ambiente e da naturaleza moi importantes e que determinan que ese plan de restauración non poida ser aprobado desa maneira. En resumo, entendemos que a reiniciación da explotación da canteira da Casalonga exixe a aprobación dun novo plan de restauración axustado ás disposicións do Real Decreto 975/2009 e que sexa obxecto da avaliación ambiental con suxección á normativa actualmente vixente, no que se deberán ter en conta o informe do Concello de Teo e as suxestións e reclamacións que poidan presentar as persoas e entidades interesadas. En calquera caso, a aprobación do plan de restauración do que falamos exixe ao noso xuicio o trámite de información pública, na forma prevista nos apartados 3 e 4 do artigo 6 do que citado Real Decreto 975/2009. Esa omisión constitúe formalmente unha vulneración esencial das normas que regulan o procedimento legalmente establecido. Obviamente, e con estes argumentos, é cos que se interpuxo un recurso por parte mediante resolución da Alcaldía do 9 de 9 de 2021 solicitando á Consellería de Economía, Empresa e Innovación a anulación do procedimento. E, en todo caso, se formula como requisito previo previsto na xurisdición para despois proceder a un contencioso administrativo se non se resolve. Iso en canto á primeira actuación. Con respecto ao procedimento de expropiación do viario da canteira, a actuación da Xunta de Galicia, unha vez máis en concreto da Consellería de Economía, Empresa e Innovación, é tan claramente tendenciosa, incorre en tan clara desviación de poder que co asesoramento legal necesario consideramos que debemos acudir directamente ao recurso contencioso administrativo. Obviamente, consideramos que non debemos expoñer aquí públicamente os fundamentos xurídicos do recurso, xa que non interesa dar a vantaxe àqueles contra os que diriximos o recurso, pero sí anunciar que será presentado no prazo legal do que dispomos. E do terceiro feito, da resolución de urbanismo pola que se dispón o cese da actividade da canteira en base aos incumprimentos das condicións da licencia, pasará a darvos conta agora, se o así o considera, a concelleira delegada. Pola nosa parte, como xa dixemos, a actuación táctica e estratégica que teñamos que desenvolver dentro do Concello de Teo para impedir que a canteira se convirta nun basureiro será tratada coa discreción necesaria en colaboración con todas as forzas políticas desta corporación e a través da Xunta de Portavoces cos asesoramentos que considere pertinentes. Lucía. Aquí hai un conectado, a mellor. Este onde se apaga agora? Aquí non. Ahora sí, perfecto. Bueno, moitas gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, gracias á plataforma, eu creo que o posicionamento veciñal é claro desde hai 3 anos, bueno, casi 4, que levamos con esta loita, é fundamental nestes momentos, porque, independentemente da posición, eu creo que ben explicada por parte do Concello, por parte do alcalde de posición institucional, sí que é fundamental agora mesmo manter esa presión social que eu creo que deu os seus resultados, aínda que neste mes de agosto levamos dúas boas resolucións de zasca na cara. Eu paso a explicar, creo que nunha segunda intervención poderemos falar da parte política, eu vou falar agora mesmo como concelleira delegada de urbanismo. Por resolución de 13 de setembro deste ano,
emitiuse unha resolución na que se inicia expediente de reposición da legalidade. É un expediente de disciplina urbanística, como outros tantos calquera que temos, que se tratou de facer? Bueno, o que se fixo foi unha revisión da licencia originaria de Camilo Carballal do ano 1978. Sabedes que no ano 78 houve unha licencia original que despois foi modificada, non no noso caso, nunca houve unha modificación da licencia no Concello, pero sí houve modificacións das condicións urbanísticas, medioambientais, que nunca chegaron a este Concello. En todo caso, título habilitante municipal, para que quede ben claro, é unha licencia do ano 1978. As condicións previstas nesa licencia, sobre todo nos aspectos urbanísticos, non se cumpren en ningún dos casos actualmente. Levanse anos sin cumprir, pero é verdade que poderíais decirme, e por que agora? Bueno, porque houve un cambio esencial que foi o plan de restauración aprobado en agosto deste ano. En agosto deste ano se aprobase un plan de restauración pola Xunta de Galicia, unha actualización no que inclúe solamente estruturas móviles de tratamento dos áridos, cando a licencia de 1978 non inclúe esas estruturas móviles, sino son estruturas fixas. E, ademais, no plan de restauración non se fala para nada de ningún tipo de demolición das estruturas existentes. Co cual, entendemos que o plan de restauración non se axusta para nada a licencia de 1978, entendemos, polo tanto, que a actividade prevista por Toisal non se está axustando á licencia como título habilitante fundamental para exercer calquera actividade e se inicia expediente de reposición da legalidade. Neste expediente de reposición da legalidade, que está colgado na página web, sabedes que é público, non hai maior trascendencia no mesmo, o primeiro que se fixo foi un informe por parte da Policía Local con un dron, con un vuelo, xa sabedes que temos un dron desde hai meses, entón aproveitamos e fixemos un vuelo para saber como estaban as estruturas, bueno, como forma de proba, aínda que é coñecido por todos o estado completo de abandono da canteira desde hai moitos anos, sen entrar nas condicións de seguridade, que creo que son outros elementos que temos que ter en conta, pero isto solamente estamos falando da licencia de 1978. Fíxose o voo de dron e posteriormente o que se fixo foi un informe por parte do arquitecto municipal, que é o que é a base deste expediente de reposición da legalidade. O expediente de reposición da legalidade implica, en calquer tipo de actividade, o cese inmediato da actividade hasta que se cumplan as condicións da mesma. Para que teñades o exemplo, o mesmo se fixo coa planta de residuos, que estaba tamén na zona da canteira da Casalonga. É dicir, dáselles un prazo para que aleguen o que consideren necesario e posteriormente se resolverá. No caso da planta de residuos, sabedes que hai un cese total e definitivo da actividade de hai varios meses e agora mesmo está en contencioso administrativo. Neste caso, agora se lle deu prazo a Toisal para que presente os documentos que correspondan. Teño que decir que presentou xa un papel, un escrito, pedindo acceso a ver a licencia de 1978. Deixenme que sea, neste caso, pouco concelleira de urbanismo, un poquinho concelleira do PSOE, que me chama a atención que un titular dunha licencia teña que pedir cales son as condicións da licencia, porque non o sabe. Eso é curioso, pero, bueno, eso amosa tamén o interese do titular da licencia no seu cumprimento, porque non saben nin de que vai. En todo caso, nos pediu acceso ao expediente e nos pediu unha suspensión mentras teña dereito a ese acceso, que se fará nas condicións que se fai para todos os interesados en expedientes urbanísticos. Estamos pendientes agora solamente da resolución dese acceso, de como se vai facer, e que faremos en uns próximos días, se virá a ver o expediente, se dará seguramente, xa o digo, é moi probable, como facemos en casi todos os casos, unha suspensión mentras ve o expediente para non causar ningún tipo de indefensión ao administrado, desde un punto de vista de que sempre o facemos con todos os administrados para asegurar sempre a maior legalidade e a maior seguridade xurídica nas funcións deste Concello. Despois, non sei se haberá un segundo turno para falar de política, eu creo que mellor o deixo aquí. Nas súas intervencións, Manuel, polo BNG. Boa tarde a todos e a todas. Grazas tamén á plataforma pola intervención e tamén polo seu labor durante estes anos,
que é importante, que todos recoñecemos que é importante. Bueno, en primeiro lugar, pedir ao goberno municipal que efectivamente faga o que di e poña en marcha esa xunta de portavoces para ir informando do que se está facendo, do que se vai facendo. Eu creo que tampouco ninguén lle vai pedir que se entre en informar de tácticas ou estrategias xurídicas, etc., pero sí ter unha idea do que se vai facendo e que medidas se van a tomar, non? Que moitas veces yo temos pedido e que moitas veces só nos enteramos no pleno das medidas que se van tomando. Por outra banda, nada que non levemos falado aquí nos últimos 3 anos, moitas veces durante moito tempo. Papelón da Xunta e do Partido Popular. Unha colección de despropósitos. Só lles falta darlle a Toisal un programa de orquestas na TVG, porque o resto eu creo que xa fixeron todo, xa anduveron pa diante e pa atrás. E digo papelón da Xunta porque, para empezar, non considera parte implicada a veciñanza, aproba un plan de restauración que en realidade é un vertedoiro, que nin menciona o que debe ser un dos meirandes depósitos ilegais de residuos de construcción que temos agora mesmo no país, e por se fora pouco expropian a estrada. A min, aínda me maravilla como poden dormir tranquilos. E todo, por suposto, cunha flagrante falta de transparencia, negando a entrega de documentación solicitada polo BNG no Parlamento de Galiza, e mesmo pola plataforma, que tampouco se lle dan os documentos que pide. Visto o que levamos ata agora, eu creo que Toisal o que está é moi ben asesorada. Casi diría que tan ben asesorada que acerta sempre co que a Xunta necesita para aprobar un plan de restauración e esas cousas, non? Eu non sei que pensar. A min pareceme que son vostedes o raposo collado do galiñeiro. E por outra banda, xa concretando en Teo, o PP de Teo, por voz do señor Guerra, portavoz do PP, dixo 19 de agosto que ven con vos ollos a garantía financeira solicitada pola Xunta e os controis quinquenais da restauración. Consideran así mesmo que o uso forestal dos terreos é unha boa nova. Non vou comentar que lles pareza unha boa idea reforestar máis de 10.000 metros cadrados con eucalipto e piñeiro, que para iso teñen os amigos no Consello de Administración de Ence. E continúo con esa nova publicada o 19 de agosto. O voceiro do PP de Teo, José Manuel Guerra, convida ao goberno bipartito a que asuma o propio Concello a restauración da canteira. Eu rétolle, señor Guerra, a que nos explique esta solución, que entendo que se asuxire porque a teñen pensada, analizada e valorada. Explíquenos como se pode facer isto, que tamén lle pideu agora mesmo na súa intervención o representante da plataforma, canto nos custaría, como levala a cabo, porque pode ser que vostede dera coa solución a este problema e teñamos que considerarlo neste pleno. Agardo que o explique, a ser posible que non lle dé a risa cando o explique, porque isto, señor Guerra, salvo que non lo explique moi ben, non é máis que outra tomadura de cabelo ás veciñas e veciños de Teo. Hoxe mesmo, o BNG fixo unha pregunta ao Goberno da Xunta no Parlamento Galego por voz do deputado Luís Bará. Preguntóuselle sobre as medidas adoptadas para evitar o vertedoiro de residuos na cantera da Casalonga. Estaban ali algúns integrantes da plataforma e eu mesmo, e asistimos perplexos á resposta do Conselleiro de Industria da Xunta, que non só negaba que existira tal cousa, senón que afirmaba que o único que hai é unha explotación mineira de áridos en funcionamento. Que, hombre, eu non sei se non se falan entre vostedes, se non len os argumentarios, se non lle fan caso aos seus gabinetes técnicos, pero, home, decir que eso está en funcionamento pareceme xa outra vez máis tomarlle o pelo a xente, non? E tamén decía que o plan de restauración era magnífico porque se ian plantar árboles, eucaliptos, claro, por riba. O que non decía o que iba por baixo dos eucaliptos. É dicir, este señor, que é un conselleiro deste país, non se enterou absolutamente de nada, de nada, de nada. En que mans estamos? Non se falan entre vostedes? Eu creo que necesitan coordinar as mentiras, porque xa se lle escollen rápido normalmente, pero se elaboran pouco, pois, non sei, que un alto dirixente dun goberno non saiba nin de que está falando, pois deixanos en mal lugar a todos, non? Por sorte, como digo, estaban ali representantes da plataforma que ben poderán transmitírllelo á veciñanza. Ese é o goberno que temos. A vostedes, señores do PP e señoras do PP, dalles todo igual, que importa unha parroquia en Teo, perdida en Teo, non? Un conselleiro que nin lee os informes que lle prepararía o seu equipo, simplemente que di o que manda o patrón, non?
e todos sabemos quen é o patrón neste caso é Toisal. O goberno que sempre digo que manda Toisal, ou Iberdrola, ou Audasa, ou a banca, e poderíamos seguir así con moitas empresas. Saben ben a servizo de quen están, eso está claro. Até podería entendelo, que non compartilo, mas teñan a decencia e a honestidade de dicilo. Teñen aquí os veciños e veciñas, díganlle de que lado están, porque claro, o máis grave que este goberno da Xunta non só di o que quere Toisal, senón que fai o que Toisal lle manda facer. Por exemplo, expropiar unha vía pública. Unha vía que non nos expropian a nós, nin a concelleira, nin o alcalde. Expropialle o pobo de Teo, as veciñas e veciños. E agora deberían explicarlle vostedes por que se vai facer eso, de que forma e cal é a súa postura. Porque o que non poden facer é seguir como ata agora, dicindo unha cousa aquí e a contraria ali. Moitas grazas. Pasamos entón ao Partido Popular directamente. Gracias, señor alcalde. Vai ser Antonio. Antonio. Que tal? Moitas grazas, señor alcalde. Señora concelleira, polas súas explicacións. Moitísimas grazas tamén á propia plataforma, a intervención do presidente, na que considero que todos temos que escoitar, todos os partidos políticos que estamos aquí. E agradezo enormemente tamén o tono no que se expresaron primeiro as súas desideratas e despois tamén as súas iniciativas. Respondendo ao alcalde, levaremos, por suposto, a cabo o principio de prudencia que solicitou, que tamén, dende logo, compartimos. Así que, bueno, nesta primeira intervención, a miña única intención era que se explicara, era preguntar cales foron os feitos que aconteceron para que o Concello procedera agora á anulación da licencia. A cuestión a que xa se adiantou a señora Lemus e, por conseguinte, pois pouco máis queda que explicar. En calquera caso, a señora concelleira explicou que levaba tempo sen cumprirse, explicouso por que se fixo agora, pero gustaríanos que se nos explicara por que non se fixo antes. Nada máis, moitas grazas. Ben, sí, se queres, xa que falamos do segundo turno, pois iniciamos así. Xa está. Sí. Xa está, ahora sí que está. Vale, perfecto. Vale. Gracias, señor alcalde. Bueno, por que non se fixo antes? As concesións mineiras teñen unha especialidade como licencias de actividade moi concretas que tanto vou intentar ser sin ser demasiado legalista. O responsable da súa vixianza é a Dirección Xeral de Minas, non a Concelleira de Urbanismo nin o señor alcalde. Vale. Podo decir, non é novidade, está no expediente, que antes de min, o alcalde, cando era concelleiro de Urbanismo e o anterior alcalde, enviaron bastantes escritos á Dirección Xeral de Minas e á Dirección Xeral de Medio Ambiente comunicando os incumprimentos nas condicións desta concesión mineira. Sin resposta, en ningún dos casos. É dicir, levamos anos mandándolle cartas, vou decir así, non sei, debe haber como 5 ou 6 caixas de documentos de enviados a Medio Ambiente, a Augas e a Consellería de Industria en canto a minas, sin resposta ninguna en canto aos incumprimentos do concesionario con respecto ás súas obrigas, tanto no que sería na licencia de actividade, como no plan de restauración, como nas condicións da declaración de impacto ambiental do ano 2002. Cal foi o elemento que cambiou? Que un elemento básico para a concesión mineira é o plan de restauración. Tiñamos un plan de restauración do ano 1998 cunha declaración de impacto ambiental do ano 2002, que eso cambia totalmente. Temos que ter en conta que o plan de restauración non é competencia para nada deste Concello, a non ser que pase unha declaración de impacto ambiental, non ten que ser autorizado en ninguna das súas formas por este Concello, non foi autorizado do ano 98, os últimos que tivemos, que se explicou o alcalde, os dous primeiros, decaeron primeiro por
porque o primeiro tiña unha planta de biogás, que sí que foi obxecto dun informe de compatibilidade urbanística desfavorable por parte deste Concello, e o segundo porque, vamos a ser sinceros, non había por onde collelo. Era un conxunto de banalidades absurdas en as que menos mal que veu Patrimonio Natural da Xunta de Galicia, que digo sinceramente, isto xa como política debe ser o único órgano que mira os expedientes como deben mirarse, e que fixo un informe demoledor, co cual a Consellería non lle quedou outra cousa que eu creo que tamén vinculada ao feito de que o día 15 de marzo iba a haber unha manifestación da plataforma, pois o día 10 de marzo de 2020 arquivouse ese expediente. Temos un terceiro expediente, que é este plan de restauración, do que de repente empezamos a ter todos novas, non hai ningún documento aquí, posteriormente a unha intervención da directora xeral de Medio Ambiente, tras solicitar varias veces o expediente, sí que se manda todo o expediente, finalmente aprobado en agosto deste ano. Nese plan de restauración, así como vou dicilo así de claro, no anterior plan de restauración era banal, este é absurdo, quero dicir, non ten ningún contacto coa realidade. É dicir, pensar que Toisal vai plantar eucaliptos, entendo que vai ser plantar eucaliptos encima da lagoa, entendo que vamos a ter unha especie de plantacións acuáticas, porque en ningún momento se recoñece que existe unha lagoa, nin un humedal, nin a entrada de augas, nin a saída de augas. Poderíamos pensar que incluso ao facer unha actualización dese plan de restauración originario do ano 98, que fixeron foi coller o que había na licencia originaria de Carballal, pero eso xa non existe desde hai moitos anos na Casa Longa. O sabemos nós, o sabe tamén a Consellería, quero dicir, non é que de repente a Consellería de repente vivan tan lonxe como para non sabelo, está suficientemente informada por parte do Concello como por parte da plataforma e incluso dos partidos políticos no Parlamento de Galicia de que eso non é así, non existe e que non se pode admitir. Sí que é verdade que necesitaban ese documento necesitaban. Levan desde o ano 2018 loitando por aprobalo e o que finalmente aprobaron foi este proxecto, este plan de restauración que pretende que con 125.000 euros se vai a restaurar toda ese monte. Bueno, outro día ainda calculábamos que non nos chegaban ni os 125.000 euros para entubar as cunetas do viario. Non nos chegaría a este Concello. Co cual, se lles digo, se pretenden que o Concello execute ese plan de restauración con ese argumentario extraño que non vou entrar, por favor non o fagan porque é imposible con 125.000 euros, é unha burla pensar que con eses cartos se pode restaurar nada, ni sequera esa canteira, pero nada, non se pode restaurar nada. Co cual a idea é que verdadeiramente, efectivamente, non lles interesa para nada a restauración, lles interesan outras cousas que supoño que virán a posteriori. É verdade que en agosto que tivemos foi un cambio de pantalla, pasamos de nivel, tiñamos máis ou menos sempre esta idea de que a Xunta non se iba a atrever e de repente atreveuse. É verdade que en agosto, é verdade que ademais, casualidades da vida, con unha expropiación tiña o expediente o órgano resolutorio tiña 3 meses antes e co plan de restauración o tiña 10 meses antes encima da súa mesa, pero casualidades da vida foi o 10 de agosto e o 18 de agosto, o 17 de agosto, os días que decidiron nunha semana aprobar un plan de restauración e unha expropiación do viario da canteira. En canto o plan de restauración xa falei suficientemente, en canto a expropiación do viario da canteira, coido que non hai, tendo en conta que o poder da expropiación é un poder, como diría, exorbitante da administración, resúltame profundamente vergonzoso que nunha administración o empregue con argumentario que utiliza Toisal, que utiliza tal cual así nos expedientes, de que para evitar o control veciñal. Non o utilizan para nada máis, non empregan outro argumentario que para iso. Entonces, de verdade, resúltame doroso pensar que unha administración pública pode empregar ese argumentario e justificalo e facer unha expropiación dun viario que, efectivamente, como dixo ben o concelleiro do BNG, non é do alcalde, nin da concelleira, nin desta corporación, sino que é de todos os veciños. Coido que nos quitamos todos a careta en agosto. De repente descubrimos todos que esta idea de
estamos cos veciños, bueno, estamos algúns máis cos veciños que outros. Eso tamén empeza a ser lixeramente escandaloso, resulta escandaloso, eu escoitei hoxe ao conselleiro que vive nun mundo que non sei cal é. Eu sí que penso que non, que el sí que sabe o que hai. A min deu unha sensación de que nesta idea de facer discursos que queden gravados e que por moito e que canto máis os repitas, como da modificación de pensión de vostedes hai 2 anos, no? Canto máis se repita, alguén se lle quedará que efectivamente cunha modificación do pensión se vai arranxar este tema, cando saben vostedes perfectamente que non é verdade, que se lles pediu por inscrito que explicaran, e non o explicaron nunca, porque claro, se lanzamos 20 veces o mesmo eslogan, malo será que alguén non lle quede ese eslogan. Pois hoxe o conselleiro de Industria fixo o eslogan de Toisal é unha empresa mineira e, neste caso, Luis Bará, o deputado do BNG, o que facía estaba en contra do sector e dos traballos dos mineiros. Que hai que, hoxe estaba pensando, cantos traballadores temos agora mesmo na canteira. Bueno, a ver, en agosto se bañaba xente, pero non vin moito traballador nos últimos 2 anos. Hubo unha boadura, que aquilo foi un cachondeo tamén, pero non vin nunca máis un traballador, a mellor, bueno, de vez en cando colocan un pouco unha malla e marchan, pero casualidades da vida fan tamén uns venres ás 10 da noite ou ás 11 da noite, un traballo, supoño que lles pagarán nocturnidade, porque non traballan a luz do día, é curioso. Pero non temos ningún traballador. Eso foi, por un lado, o argumentario do conselleiro. Por eso creo que sí que sabe o que hai. O que pasa é que repetimos os eslóganes. Eu agradecería, a pesar de todo, que tendo en conta que, como lle dixemos, por varias partes, a idea de que o Concello pode facer a restauración non o repita moitas veces profundamente é un insulto á inteligencia, vou dicirlo así, vale? Todos nos coñecemos aquí, por favor, non vayamos a dicir barbaridades. Sí que é verdade que deberíamos fomentar as xuntas de portavoces, fomentar unha comisión de seguimento, totalmente de acordo. Pola parte do partido, a mí preguntáronme directamente o presidente que se fai en Madrid, nos seguimos presionando en Madrid para cambiar a normativa, xa o dixen hai meses e seguimos nas mesmas, agora mesmo temos unha baza que é o delegado de goberno, que como ex-alcalde de Ames coñece ben as circunstancias das que estamos a falar e coido que é unha boa baza, estamos aproveitando. En uns días teremos, entendo, que a segunda reunión xa co secretario de Estado. Por parte deste partido seguirase presionando no Parlamento de Galicia, pero claramente, eu xa solamente opino que isto é unha guerra. Eu sempre digo que o enemigo, claro, o que pasa é que en agosto pasamos de pantalla porque o enemigo deixou de ser Toisal. De repente, o enemigo era Toisal e de repente se posicionou un señor polo medio para defendelo, que é a Xunta de Galicia, con a Consellería de Industria e a Dirección Xeral de Minas ao fronte. Eu coido que neste posicionamento, bueno, pois eu agardaba hoxe un argumentario do conselleiro, como tantas outras veces nos facía a conselleira de Medio Ambiente anterior de Territorio, que era Beatriz Mato, que nos decía que, bueno, un argumentario bastante razonable, que era, bueno, a norma é a que é, eu teño que aplicala se non entro en prevaricación, vale? Pero neste caso non houve ni sequer ese argumentario. Non falamos da obrigatoriedade na norma, sino que falamos dun mundo utópico onde unha empresa de lixo se dedica a facer restauracións mineiras con unha plantilla tremenda de traballadores e onde, ademais, imos a plantar árbores como forma de restauración, plantas acuáticas, como dixen antes. En todo caso, pola parte deste partido, coido que está suficientemente posicionado onde debe posicionarse, si que é verdade que admitimos todas as críticas e todas as ideas. Como xa dixen 20.000 veces, por favor, se teñen algunha idea, formula. Se lles parece que a nós, que o Departamento de Urbanismo está suficientemente, eu que sei, que a Conselleira non vai admitir esas ideas, ou que o arquitecto municipal, que sí que as vai admitir, o teño clarísimo, non lles parece suficiente, falen coa plataforma. Quero dicir, chegados a este punto, levamos 4 anos na loita. Non fagamos máis discursos de eslogan e nos centremos un poquinho en que nos centramos noutra fase. Agora mesmo nos vamos ir ao xulgado todos. Bueno, nos estamos no xulgado xa desde hai meses, sin co penal.
Curioso que non este no penal nin o conselleiro nin a directora xeral de Minas por este tema, sino solamente están parte do Concello. Tamén indica bastante do tema. Pero, en todo caso, quedamos sempre abertos ás boas ideas e ás ideas constructivas. Pero non repitamos máis estas frases, estas ideas que dicen antes que insultan a miña inteligencia e a inteligencia do común, do normal. Non pode ser que falemos de restauracións por parte do Concello, non podemos falar outra vez de modificacións do PEXón. Centrémonos na loita en común. Eu creo que fixemos bo exemplo este Concello de loita en común en moitos casos e sigamos por esa senda, porque é fundamental agora mesmo. E non solamente fronte a Toisal, senón frente a esta consellería chea preocupada polo mundo mineiro de Galicia, xa se ve nos acontecementos dos últimos 15 días. Formulemos como Concello unha alternativa, formulemos a nosa defensa dun modelo alternativo de crecemento e de estabilidade. E, sobre todo, que non nos tomen o pelo, porque sí que é verdade que levamos tanto tempo anunciando estas cousas que, además, ao final nos fagan. Bueno, eu creo que un poquinho de respeto hacia a inteligencia de todos sería moi axeitada, nada máis. Manuel. Bueno, coinciden co alcalde. Cousas veredes, amigo Sancho. Dende logo, a súa capacidade e a súa volubilidade é impresionante. Un día sí, outro día non, un día somos terroristas, filoterroristas, outro día somos non sei que, non sei, non paran vostedes quietos. Eu agradezo sempre escoitar o seu verbo grácil, señor Sánchez, mas insisto en que respondan ao que lle foi preguntado, que non responderon. E tamén insisto en que responda o señor Guerra, que é o portavoz, que é un portavoz sin voz. Sen embargo, para decir cousas como que o Concello ten que restaurar sí que ten boca. E iso é grave. E iso é grave porque é, non sei moi ben como calificalo, igual parvada, non sei se é demasiado grave esta palabra, pero se ven, non sei se é un insulto á inteligencia, como decía a concelleira Lemos, dende logo sí que é un insulto á xente, ao povo, a quen nos vota ao final, non? Un exercicio de irresponsabilidade absoluta, quero dicir, non sei. Dende logo non sei, ocurrenseme poucas barbaridades máis graves para decir. Si este tema non fora tan serio, daría moita risa que vostedes sexan os que veñen aquí a exixir respostas. Porque quen ten que responder son vostedes. A que está mirando para outro lado continuamente é a Xunta. A que non protexe a poboación é a Xunta. A que non fai o que ten que facer é a Xunta. Como ben lle explicou a concelleira Lemos, o plan de restauración é de ciencia ficción. Van facer un investimento de 134.000 euros para restaurar esa canteira. Eu creo que non hai que ser enxeñeiro de minas para saber que eso con 134.000 euros non se restaura. Eso 134.000 euros non dan, vamos, nin po gasoil de 3 camións. A min todo me sigue parecendo raro. Sigue me parecendo moi raro a súa posición, que evidentemente é certo que todos estamos posicionados, todos sabemos cal é a súa posición e cal é a posición dos outros grupos políticos. Como decía o representante da plataforma, falaba da unidade. A unidade está claro que na está rompendo, está claro quen está traballando coa empresa e quen está traballando contra os veciños, eso está claro. Os outros podemos ter diferencias en si faríamos isto antes ou despois ou se faríamos dunha forma ou doutra, pero estamos bastante de acordo en que hai que paralo. Os únicos que non están de acordo en que hai que parar isto son vostedes, porque non deixan de poñerlle unha alfombra vermella á empresa. E supoño que aínda cando estén os camións entrando por esa seguramente pista expropiada e botando aí lodos de depuradoras, etcétera, supoño que vostedes seguirán dicindo que apoian os veciños de Teo e que bla, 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 todas esas cousas que non paran de decir. Gustaríame tamén que o portavoz popular explicara, e vou citar o pleno anterior, a acta do pleno anterior, que decían os populares consideran positivo que os mandatarios teenses, refiriéndose ao alcalde e á concelleira, reclamen o que consideren que é propiedade do Concello e nesa loita van a estar unidos. É dicir, que nesa loita o PP vai estar unido a quen considere que a pista neste caso é propiedade do Concello. Non sei,
A que PP lle facemos caso? O que di que é pública, o que expropia, o que di que hai que restaurar, o que di que a canteira está en explotación, o que está a favor, o que está en contra, depende do día. Son como a canción, estaban tomando cañas. Isto de que vai? Porque vostedes aquí din unha cousa, pero, sin embargo, na Xunta activan a expropiación da pista. Eu non entendo a que están xogando. Eu entendo que se posicionen coa empresa, entendo, pero dígano, digan a nós, pois como dixo o seu conselleiro, pois hai un montón de xente traballando nesa canteira que non vemos ninguén, pero que, bueno, se vostedes queren defender utopías, deféndanas, tamén defenden utopías noutros campos. Pero digan a verdade porque isto xa, eu creo que xa pasa de castaño oscuro, se queremos decirlo así. Vou finalizar lembrándolle, señor Guerra, que vostede prometeu na campaña que se facía este vertedoiro dimitía. Volvo a lembrarlle como yo lembrei fai un ano, volvo a pedirlle que dimita porque a canteira está evidentemente en proceso. E non só está en proceso, senón que o goberno da Xunta de Galicia, que goberna o Partido Popular, con maioría, está a favor de que se faga e, polo tanto, difícil vexo que isto se pare. Entón, Antonio. Moitas grazas, señor alcalde. Día, señora Lemus, que levamos 4 anos la loita con esta cuestión. 4 anos levarán vostedes, o alcalde é vostede. O resto da poboación levamos 3. Hai que recordar que tiveron agochado todo este asunto durante 8 meses. Creo que o subconsciente lle pasou unha mala pasada, señora Lemus. Creo que o subconsciente lle pasou unha mala pasada. Pero aquí isto coñeceuse bastante máis tarde que o coñecera vostede. Dixo vostede que, polo menos, pois as intervencións da conselleira de Medio Ambiente baseábanse nunha resposta que era a norma é a que é, cousa que non fixo hoxe o conselleiro de Industria. Vese que non viu a intervención do conselleiro de Industria porque foi exactamente o que dixo. O que dixo foi que se limitaba a aplicar a norma que aprobou o PSOE e o BNG, a Lei de Minería de Galicia. O que pasa que, claro, entendo que vostede intentase obviar esa parte do discurso do conselleiro de hoxe. No ano 2017, en abril de 2017, alcalde e concelleira de Urbanismo convocaba unha rolda de prensa para dicir que se estaba a modificar o PEXON, que xa se estaba modificando nese momento. E esta rolda de prensa convocouse para responder ao Partido Popular as críticas que se estaban a facer pola falta da segregación das fincas. Ou naquel momento mentían, ou a modificación do PEXON deixouse de facer no momento en que apareceu Toisal pola porta. Coñécese nesta mesma época do ano 2018 o asunto de Toisal e en 10 días, o 10 de setembro de 2018, a Xunta, en particular o Gabinete de Medio Ambiente, pecha o proxecto inicial de macrovertedoiro que estaba planificado para ali. En 10 días a Xunta fixo pois aquelo que alcalde e concelleira non fixeron en 8 meses. 10 días despois, Industria deu carpetazo definitivo a ese proxecto inicial de macrovertedoiro. Entre tanto, non me doen prendas en dicilo, o BNG e o Partido Popular instaba o Concello a que elaborase un informe de incompatibilidade urbanística. E a resposta automática, hai que recordalo, foi: son vostedes uns iluminados, empregaron todo tipo de improperios, descalificacións ante unha proposta que titulaban de baladí, de canto de sereas, porque a gran culpable naquel momento para vostedes era a lei do solo. Ese era o gran problema que tiñamos nese momento. Pouco tempo despois estaban facendo ese informe de incompatibilidade urbanística, grazas, precisamente, en aplicación da lei do solo e por petición da Consellería. Convén recordar tamén que en xaneiro de 2019, no pleno de xaneiro de 2019,
adquirimos todos os grupos políticos aquí presentes, todos os que estamos hoxe, un compromiso unánime, firmado por todos, para que se levasen a cabo as iniciativas legislativas municipais no ámbito das súas competencias e adquiriuse ese compromiso de facelo. Ese foi o maior compromiso de unidade que entre todos pactamos aquí. E foi un compromiso tan roto como que en ningún momento chegaron a facelo. Sorpréndeme que se pida unidade cando a maior demostración da unidade dos grupos políticos rompeuse dende o primeiro momento e nin se fixo, nin hai intención de darlle resposta. A Xunta abre un expediente de caducidade da canteira en setembro do 19. Recordemos que o Concello levaba con esa licenza aberta dende 1978 e mantívoa ata agora. Non vou entrar a valorar as pingües explicacións que acaba de dar a concelleira de Urbanismo e a Xunta, bueno, pois, terminou dándolle carpetazo a dúas propostas previas por non axustarse á normativa. E, mentres tanto, o Partido Popular de Teo o que decía era ollo, porque é evidente que a empresa vai seguir intentando ata que atope o encaixe legal, por favor, dende o Concello, que se tomen as medidas legais pertinentes. E non as tomaron. E agora temos aquí este plan de restauración. Tema da pista. Está xudicializado, nese sentido comparto co alcalde o seu posicionamento. Sí, non me dou en prendas en dicir que comparto algún posicionamento co alcalde, non me doría en prendas, acabo de dicir que non me dou en prendas en dicir que compartimos posicionamento co BNG en xaneiro a finais de 2018 e non me daría en prendas en dicir que comparto posicionamento compartimos posicionamento con quen sexa sempre cando consideremos que se defenden os intereses dos teenses e así o faremos. É un tema que se está xudicializado e, compartindo as palabras do alcalde, pois agardemos a que a xustiza diga o que é. Agora, quero deixar tamén moi claro dende o primeiro momento que por moito que vostedes se empeñen en dicir que o Partido Popular dixo exactamente o contrario do que realmente dixo, o Partido Popular dixo dende o primeiro momento que nos alegrábamos e que agradecíamos que o alcalde e concelleira defenderan o que consideran que é propiedade dos teenses. En esa noita, dixemos, imos estar unidos. Tengo que reconocer que cada vez que sai o tema da pista noto como demasiado histrionismo, como unha sobreactuación impropia. Ás veces dame a sensación que alguén meteu a pata ate o fondo, que se teme o peor, e que, bueno, pois van ata o final nunha fuxida cara adiante. Agardemos, polo ben de todos, que a xustiza nos dea a razón e que, por suposto, bueno, pois, a propiedade da pista sexa dos teenses. Polo ben de todos. Remato. Comparto totalmente coa canteira dúas cuestións, o principio de transparencia e o principio de unidade, totalmente. Nese sentido, somos os primeiros en pedilo en todas partes, non solamente a unha parte, en todas partes. Levamos 3 anos con este problema encima da mesa. Non fomos chamados ni unha soa vez os grupos municipais ni unha soa vez para ser informados de primeira man de ningún dos movementos realmente importantes, non queremos tampouco que se nos chame todos os días, que deu este Concello. O informe de incompatibilidade urbanística coñecímolo cando foi publicado en prensa. A caducidade da licenza coñecímola cando foi publicado en prensa. Pasos e documentación relevante tivemos que coñecela por prensa. Convén recordar que o Grupo de Goberno reuniuse con Toisal. O día anterior estivemos todos neste pleno
e aquí ninguén dixo nada de que se ían reunir con Toisal. E coñecimos a posteriori que se tiveran reunido con Toisal. Así que, por suposto, compartimos ese principio de transparencia que demanda a plataforma. E tamén compartimos o principio de unidade. Insisto, o maior compromiso adquirido de unidade foi en xaneiro de 2019, e non de palabras, senón de facto e por escrito, firmado aquí entre todos, e foi incumprido flagrantemente dende o primeiro momento e ata o día de hoxe. Co cal, bueno, pois, en aras de que o futuro sexa o que queremos todos, dende logo, comparto estes dous principios e demando que, efectivamente, así sexan. Sen dúbida, como sempre, teñen a man dos populares de Teo tendida para todo o que se precise e que ninguén lle caiba ningunha dúbida, o Partido Popular de Teo está metido no mesmo barco e segue exactamente na mesma loita. Moitas grazas. Bueno, a verdade é que, Antonio, é difícil seguir a túa deriva onírica, é dicir, chega un momento en que eu creo que nos degrada colectivamente responderte a algunhas das cousas que dis, é dicir, non sei, porque non se tomaron as medidas pertinentes e agora temos este plan de restauración, cando o plan de restauración é unha obriga legal que ten por unha concesión dunha mina, e creo que a concesión da mina non a dou este Concello. Pero xa digo, creo que entrar na reunión en que ocultaron é que, mira, o que non ten sentido é que veñamos aquí a reproducir un debate electoral que tuvemos antes das eleccións, que tiña algún sentido porque era un debate electoral, pero agora estamos, creo que en un punto máis serio, o sea, no sentido de que non hai que non sei, é que a realidade alternativa que plantexas a min me desconcerta. Entón, como me desconcerta e creo que non conduce a nada incidir e facer aquí un enfrontamento para rebatir algo que nin se justifica, nin se deixa de justificar, non o vou a facer. O único que digo é, ano 2018, dixemos que esta iba a ser unha loita larga, que só se mantiña e se vai a manter en dúas cousas, en na posición institucional, na reivindicación ou na vía xurídica, así que sea necesario, e na movilización social. E nesa seguimos. E eu creo que temos que vivir como un éxito, que 3 anos e medio despois sigamos aquí, e eso, por agora, non sea un basureiro. E o único que temos é que comprometernos a seguir outros 3 anos para que dentro de outros 3 siga sin selo. E neso é no que creo que todos esperemos que coincidamos e tamén esperemos que actuemos en consecuencia. Non sei se queredes facer outra intervención, pero sinceramente creo que a deriva que está tendo o debate non conduce a moito. Ben, damos por finalizado o punto 6 da orde do día. Pasamos ao punto 7, que é o ditamen da proposta da Alcaldía da aprobación da Conta Xeral 2020. Bueno. Bueno, quero decir, hai outros mecanismos. Ben, a proposta da Alcaldía, como sabedes, da Conta Xeral, foi inicialmente aprobada na Comisión, exposta durante 15 días,
non houve alegacións, se presentaron alegacións á mesma. Prácticamente, sabedes que é unha resolución obxectiva do que pasou, este ben ou este mal, a aprobación da mesma é que o que se di nela se asusta ao que realmente pasou cos números da corporación, non? En ese sentido, xa dixemos que o resultado orzamentario asustado do exercicio era menos 320.059 euros, que existía un remanente de tesourería positivo de 770.284, que o aforro neto se situaba en 1.137.000 euros e que o aforro neto positivo total de 331.128 e que o porcentaxe de endebedamento era similar ao do exercicio anterior, situado no 34,41%. Xa digo, máis alá das valoracións que se poidan facer nos orzamentos e en aqueles puntos nos que se cuestiona a política que se vai a levar adiante desde un punto de vista económico, esta é unha rendición de contas que o que fai é reflectir o que pasou no exercicio 2020. Manuel. Sí, yo sí. A ver, nos vamos a absternos, o voto va a ser unha abstención. Unha vez máis, pero quero decir varias cuestións, unha vez máis, entre outras cuestións, obsérvase que volven a destinarse créditos ociosos do capítulo 1, é dicir, de gastos de persoal, para o pago de facturas do capítulo 2, é dicir, gastos correntes mediante transferencias de crédito. Na execución do capítulo 6 de investimentos de gasto, ascende ao 25%, só foi capaz de executar 2,6 millóns dos máis de 10 que dispón o Concello nese capítulo. A ver, a ese ritmo é que termina a legislatura e o 100% non se executa. Capítulo 6 de ingresos. Como di a interventora, no seu informe, na páxina 7, están inflando os orzamentos de ingresos dende fai anos para dar lugar a un gasto maior de inversións con supostas ventas de solares, que desto xa falamos sempre, ademais, ventas de solares que despois non se materializan. Isto é o que provoca unha alteración de anexo de inversións aprobado polo Pleno da Corporación, posto que nel descríbense as inversións a realizar e os axentes de financiación, algo que vostede non respecta, xa que os gastos afectados por la venta de terreos están condicionados á efectiva venta dos mesmos. Do contrario, non se podería realizar ditos gastos. Tamén, como reflicte na páxina 10 do informe de intervención, existen 2.712.706,52 euros de dereitos pendentes de orzamentos pechados, que entendemos que estos son os referidos a Coagés Viacua. Bueno, aquí temos outra mostra que veremos no punto seguinte, que vostede, a sabiendas de que o tema se iba a xudicializar e que a Coagés, lóxicamente, tamén hai que entenderlo, non iba a condonar, como dixo nun primer momento, a débeda do Concello, en vez de restar o que non condonaba, vostede plantexa a cifra completa. Por lo cual, isto é outro exemplo de inflar as contas. Ben, dos estados contables deduce que está a gastar máis do que se ingresa, e iso porque o orzamento de ingresos non é real, e está basado en estimacións que non se cumpren. Varios reparos, non precisamente menores. Bueno, en calquera caso, isto, como dixo vostede fai un momentiño, é unha foto fixa da súa xestión, é dicir, unha xestión nula ou ausente, que así o avalan os números. A ver, sempre lle digo o mesmo, parezco que sempre me estou repetindo, pero hai que facer previsións realistas e saber xestionar os cartos de todos. Bueno, por todo isto, como dixe ao principio, ímonos a abster para non entorpecer, como vostede ben dixo, os trámites reglamentarios e de debido cumplimento. Bueno, en fin, nada máis, o voto é unha abstención por responsabilidade, lóxicamente. Grazas. Ben, partindo diso que acabamos de decir, de que non é igual o momento de facer
as consideracións sobre a política de fondo, si quixera aclarar dúas cousas que me parecen relevantes. Un é que a incorporación no remanente da totalidade da débeda da Aquagés é unha obriga legal. É dicir, se nós reclamamos judicialmente, se nós estamos reclamando judicialmente a Aquagés unha cantidade, esa cantidade que recoñecemos que nos está debendo e que a recoñecemos no xuzgado, a temos que recoñecer internamente. Senón o que lle facemos é dar unha baza a Aquagés no sentido de decir, home, tanto nos deben que nin siquiera o contemplan como unha débeda na súa contabilidade, non? Eso por un lado. E por outro lado, digamos que o da concreción das obras, porque esa é fundamentalmente das obras do IDAE, que é o que determina ese grado de execución, tamén como as obras do IDAE, no momento en que nos dan a concesión da obra, hai que recoñecelo como ingreso, te obriga a recoñecelo como previsión de gasto, porque senón terías un enriquecimento injusto, vamos, e ilícito, non? É dicir, no momento que che din, tes tanto para executalo, tes que recoñecer o gasto que vas a ter. É certo que ás veces, e iso que os plazos do IDAE son estritos e nós os estamos cumplindo ao pé da letra, pois un ano cabalga noutra e produce esas cousas. Do mesmo xeito que agora vamos a ter o inconvinte ese, que xa comentamos aquí algunha vez máis, de que vamos a ter que facer frente ao pago da nosa contribución e da contribución do IDAE hasta o momento en que o IDAE nos dé formalmente que a concesión esa que xa temos contabilizada como ingreso. Pero, bueno, son cuestións que entran dentro da política económica normal de todos os concellos, está pasando, e que onde o marxe de actuación é escaso, polo tanto, que non responda a unha vontade nin de hinchar nin de deshinchar. En todo caso, si asumo a crítica sobre o da venta dos solarios, unha vez máis, pero tamén que desta vai. Desta vai. Vale. Veña, pasamos entonces a ditaminar a proposta da Alcaldía de aprobación da Conta Xeral de 2020. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda entón aprobada a proposta da Alcaldía de... O seguinte punto de acción da proposta da Alcaldía de liquidación definitiva do contrato coa empresa Aquagés Viacua. Falando do Rei de Roma, non? Bueno, xa explicamos no proceso que, lóxicamente, nos facemos inicialmente a reclamación que consideramos pertinente, hasta se pode considerar que hai un punto, como isto, obviamente, iba a acabar nun debate judicial, as estrategias judiciales son as que son. Eu creo que agora as vías judiciales se están esgotando, é dicir, o único que queda son aclaracións concretas, pero o fondo da cuestión está debatido e traducido contablemente ao que pode ser xa a liquidación definitiva, que eu, desde logo, que as expectativas iniciais reais que se tiña, ou que tiñamos, me parece un bo resultado e que só esperamos que se cumpla. Tamén é certo que a proposta da Alcaldía está en función dos cálculos que fixera inicialmente intervención sobre a xestión do contrato, que é certo que houve que corregir cousas sobre esa proposta de liquidación, porque había cuestións que o xulgado non admitiu, outras que Aquagés fixo alegacións que eran razonables jurídicamente, pero que xa digo, que en este momento consideramos que é un capítulo que judicialmente xa vai a quedar prácticamente pechado e que, en todo caso, pois a ver canto tardamos en incorporar eses ingresos. Pero, bueno, xa non vai a depender tanto de nós. Manuel, Lucía. Nada, imos apoiar porque nós sempre estamos a favor da lei. Moitas veces nos perxudica, pero outras pois é a favor. Sempre estamos a favor e máis en unha sentencia firme. Por lo tanto, imos apoiar. Coa empresa Aquagés Viacua. Votos a favor?
Por unanimidade queda aprobada a proposta da alcaldía de liquidación definitiva do contrato coa empresa Acoges Viacua. Pasamos ao punto 9 do orde do día, que é o ditame da proposta da alcaldía de participación no posto adicional 2/2021, segunda fase, que, como decíamos, despois da aprobación da segunda fase do adicional, quedaba aí un remanente de 17.000 euros que había que aproveitar. Decidimos a facelo porque polo escasez da cuantía facelo mediante unha obra, mediante un suministro, non mediante unha obra, e dunha das obras que estaba programada para o ano que ven polo servicio de auga, neste sentido, que é o silo de almacenamento de lodos, que nos vai a permitir ter un gran aforro, tanto no capítulo de personal polo mantenimento a que nos obriga a situación actual na planta, como polo tema de transporte, fundamentalmente, non? Esa é a situación. Manuel. Sí. É certo, neste momento se está recollendo os lodos, porque son lodos resecos xa, é dicir, que despois van a un punto de tratamento, pero son lodos deshidratados que neste momento se están recollendo nun contenedor aberto desos de, creo que son de 3 ou de 5 metros cúbicos, non? Entón, isto vai a ter un almacenamento pechado, xa dos lodos deshidratados, con transporte directo despois no camión, que tamén, digamos, incluso medioambientalmente, pois, favorecerá a situación. Pasamos, entón, a dictaminar a proposta da alcaldía de participación no posto adicional 2/2021, segunda fase. Votos a favor da proposta. En contra, abstencións. Queda entonces aprobada a proposta da alcaldía de participación no posto adicional e pasamos ao punto 10 da orde do día, que é a proposición da alcaldía de aceptación de encomenda de xestión do Concello de Ames e aprobación do convenio de colaboración para a xestión compartida, agrupación de concellos do Servicio de Atención Temperá dentro do marco da Rede Galega. Como é unha proposición da alcaldía que non foi debatida nas comisións por falta de tempo, é necesario ratificar a súa inclusión na orde do día, neste caso, ademais, por un tema de urxencia. É dicir, o tema da atención temperá, un tema que para nós moi importante, que ten un medre moi significativo e que o feito de facelo en colaboración, neste caso co Concello de Ames, vai a posibilitar que sea máis productivo incluso, se vai a realizar no Concello de Teo, e se obriga a que nos encomenden a xestión, porque nós temos como viñamos facendo, que se vos acordades estaba en Cacheiras, nunha casa común, nun espacio bastante limitado, pois agora se poderá facer tamén con unhas mellores prestacións. Entonces, por esa necesidade, por esa urgencia, ratificamos, ou pidovos a ratificación da incorporación na orde do día. Votamos a incorporación, votos a favor. Queda ratificada a incorporación por unanimidade. Doi a palabra a Ignacio, concelleiro de Servicios Sociais. Ola, boas tardes a todos e a todas. O Servicio de Atención Temperá leva funcionando no Concello de Teo os últimos 3 anos cunha dedicación de media xornada, é dicir, 20 horas. A contratación e a prestación é a través dunha empresa externa e nestes anos notamos que hai un problema de fidelización de profesionais e de recursos para prestar por nós mesmos. A demanda do servicio non permite, e a vocación de demanda do servicio non permite ter unha dedicación completa porque non sería necesaria, e ao mesmo tempo consideramos que desde un punto de vista de eficiencia e eficacia habría que buscar unha alternativa. O Concello de Ames estaba nun proceso de exploración de incorporar este servicio e buscamos, apareceu ou contempla a Rede Galega xa a ferramenta de poder facer unha prestación conxunta a través da asinatura dun convenio. Como, ademais, rematamos o prazo de contrato da empresa o día 30
31 de outubro necesitamos que aprobar este convenio canto antes para poder proceder á contratación do servicio completo e ao mesmo tempo de poder contratar os novos locais onde se vai a prestar. Por eso se trouxo de xeito, vamos, digamos que sin pasar polas comisións, con procedimento de urxencia, porque o Concello de Ames aprobou a encomenda de xestión a 1 de setembro e nós temos que aprobar a nosa aceptación deste procedimento. Non sei se turno a preguntas. Prosiga. No. Pasamos entonces, se vos parece, a votar a proposta da Alcaldía, a proposición da Alcaldía de aceptación da encomenda de xestión do Concello de Ames e a aprobación do convenio de colaboración para a xestión compartida do Servicio de Atención Temperá. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 11 da orde do día, que é a proposición da Alcaldía da aprobación inicial do regulamento para a xestión das bolsas de traballo temporal do persoal do Concello de Teo. A urxencia da incorporación na orde do día desta proposición ven tamén no sentido que se trata de dar unhas garantías jurídicas ao procedimento que se está seguindo na elaboración das bolsas de sustitución. Non se contempla nada novo do que se está facendo, que creemos que é o que xurídicamente e administrativamente corresponde, pero o feito de ter a garantía xurídica de ter aprobado un regulamento é o que nos vai a dar unha maior tranquilidade, porque é certo que tamén últimamente se aumentou moito o número de bolsas de sustitución, porque senón se ralentizaban moito algunhas dos departamentos do Concello. Votamos a incorporación na orde do día. Votos a favor da incorporación na orde do día. Incorporarse por unanimidade. Nacho, concelleiro personal, defende a proposta. Bueno, como ben expuxo o alcalde, este é o procedimento que se está a realizar habitualmente nos chamamentos, o que sí que desde a Seguridade Xurídica indícanos que era necesario facer un regulamento que fose público e que permitise axilizar a contratación do personal temporal dándolle as máximas garantías legais. Ademais desto, decirvos que foi sometido presentouse e debateuse na Mesa Xeral do Persoal do Concello de Teo para que tuveran coñecemento previo del e se incorporaron algunhas das propostas de modificación que presentaron os representantes dos traballadores e as forzas sindicais nesa mesa. Eu vou a ser moi breve. Simplemente creo que sería bo, como suxerencia, que se enviasen os documentos con antelación suficiente para que teñamos tempo de revisala, porque isto, se non me lembro mal, enviouse o luns, e, bueno, un pouco encima do prazo. Entón, na medida do posible, mellorar isto. En todo caso, provisional. Pero, bueno, reconocemos ese... Pues sí. Bueno, pasamos entonces a votar a proposta... perdón. Nada. Perdón, non porque non te vi aí. Non pasa. No, simplemente concordamos plenamente co que manifesta o portavoz do bloque, é dicir, ao igual que o outro punto, é dicir, ter un pouco de consideración para que poidamos telo en conta e sexa evaluado. Entón, polo demais, non. De acordo. Pasamos entón a votar a proposición da Alcaldía de aprobación inicial do regulamento para a xestión das bolsas de traballo temporal do persoal do Concello de Teo. Votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións. Queda entonces aprobada provisionalmente o regulamento. Pasamos ao punto 12 da orde do día, que son as mocións de urxencia. Non teño coñecemento da presentación de ninguna, non? Entonces, o punto 13 da orde do día, que é rogos e preguntas. En primeiro lugar, o BNG, Manuel ou Carmen. Bueno, non sei se é un rogo isto, pero agora que nos acaba de dar o señor alcalde esta petición por rexistro do parque eólico que temos como ameaza en Teo, que non pase como a canteira, poñerse o antes posible, empezar a traballar xa en vías de atallar este problema que se nos ven en riba, non? Caso, a idea é convocarse, non?
semana que na seguinte unha xunta de portavoces na que poder valorar as cousas. Deseábamos que antes lle dera un vistazo os servicios técnicos, por eso digo da semana seguinte mellor, para ver tamén teres algunha constatación ou algunha orientación de como eles o ven tamén para poder debatir como podemos enfrontarlo. Vale. E agora, bueno, a veciñanza de Osebe reclama contedores para papel e cartón e, a ser posible, aceites usados. Sí. Continúo tamén cos contedores. Os veciños da zona da travesía de Cacheiras queixanse de que algún comercio que hai por esa zona que enche o contedor precisamente de cartón, porque, bueno, cando lle chegan os embalaxes das mercancías, pois tira ali todas as caixas. Non sei se hai algún protocolo para que os grandes produtores de residuos deste tipo os leven a algún sitio, se lles vai a recoller, pero claro, enchen o tal e non poden. Pois así é todo, decir, que comenten onde se trata, porque é un servicio de recollida de porta a porta do cartón para grandes produtores. Entonces, pois pegarle un toque, se é facilmente identificable, porque estamos gastando os cartos nese procedimento para que por riba non funcione ben, non? Bueno, despois tamén hai queixas de que o camiño dos arrieiros ten moita sinalización rota. Non sei se isto é cousa do Concello ou se é cousa da Xunta, pero, bueno, que se lle bote un ollo a eso. Despois, bueno, o parque de Campos de Mirabel, que non sei se lle vamos a ter que chamar o parque de Nunca Xamais, que xa se dixo que estaba en proceso, pero, bueno, é unha demanda, e hai moitos rapaces e rapazas, moitos cativos nesa zona. Asilizar mellor, non? Na zona de Moro Morto tamén a veciñanza reclama farolas, e, bueno, se pode ser antes das eleccións, que xa nos coñecemos, pois mellor. A Casa Común da Torre tamén nos din que hai terreos que son propiedade do Concello que están cheos de acacias, que parece ser que os terreos privados lindantes que xa se arrincaron, pero que, bueno, que unha especie invasora, entón habría que tamén limpalo. Tamén veciños da Torre, bueno, tamén nos transmitiron queixas polo tráfico pesado que hai nunha pista que, bueno, creo que é Midón, que ten un almacén, un depósito ali de algo, e, bueno, hai moito tráfico pesado, están desfacendo a pista, claro, ademais do exceso de velocidade que parece ser que levan estos transportes tamén. Non sei se vos dades conta tamén, creo que máis ou menos enfrente onde ten os terreos Midón, hai unha pista á esquerda que dá servicio a 2 casas que está sin asfaltar. Deben ser 20 metros ou 30 metros como moito. Bueno, parece ser que esos 2 veciños levan moito tempo reclamando que se asfalte. Bueno, se se pode facer, pois creo que non é moito. Despois tamén, bueno, chegaron os queixas da veciñanza dos Tilos. Parece, non sei se se está desratizando os terreos públicos dos Tilos, pero hai moitas queixas polas ratas. Parece ser que os propietarios privados sí que desratizan, pero, bueno, din que van dos terreos públicos. Non sei se se está actuando sobre eso, senón habería que... Cando hai unha demanda, unha chamada ao Concello, se está desratizando a zona pública. Agora sí que non podo dicir se nos Tilos tal, pero se están facendo en todas as semanas, o sea, decir, prácticamente o servicio está contratado permanentemente e se están facendo desratizacións en varias zonas. Entonces, que chamen a medio ambiente, ao Concello e... Finalmente, pola miña parte, tamén chegaron queixas do sistema de autoliquidación para as actividades que se fan do Concello, bueno, de ocio, deportivas e estas cousas. Primeiro porque hai xente que ten moitas dificultades para acceder a ese sistema de autoliquidación, e despois porque nas oficinas dos bancos estanlle poñendo moitos problemas, incluso dicindo que non saben que é eso, ou que son recibos, ou, bueno, cousas que pedíndolle que paguen con tarxetas. Bueno, non sei, creo que un pouco, non sei se é que non se falou coas oficinas, ou non sei cal é o problema, pero está dando moitos problemas. Vamos a ver, é un problemón porque evidentemente
o novo sistema de tesourería en principio ten unha virtualidade e unha eficacia moi boa, pero está destapando un pouco algo que xa estaba agochado e que sale cada vez máis, que é o papel das entidades bancarias no tal. É dicir, podemos decir que levamos esta semana con conversas continuas co representante de institucións, neste caso de a banca, que é un dos principais afectados neste caso, porque é a única entidade colaboradora que temos. Pero decirvos que é a única entidade colaboradora que temos porque esta semana se intentou con outras dúas entidades e ningunha quere ser entidade colaboradora. Por que? Porque todas están no rollo de na oficina, non quero oficinas, non quero xente entregando, non recibo o diñeiro aquí, se faz un ingreso o tens que facer en caixeiro, é dicir que xa non é que non poidas pagar, porque eu digo, para a xente que ten un mínimo dominio informático, pode ser que a primeira vez sea un pouco costoso, pero o sistema vai a ir, e ademais así na medida en que se efectivice tal, vai a ser moi bo. Pero claro, nos queda os remanentes das persoas que non teñen un acceso a informática, entonces, se lles está, esas personas que non poden facelo así, se está dicindo que veñan ao Concello a persoa de asesoramento da administración electrónica, lles está xenerando os papeles, claro, os papeles, o problema que temos é cando chegamos ao banco, que agora parece que por fin se conseguiu xa que o responsable de administración, neste caso Casa de Galicia, trasladase a todas as oficinas a obrigatoriedade de recoller o cobro hasta as 11 da mañán nos días por eles establecidos, pero claro, nos encontramos aínda así que como a alguén se lle ocurra ir a unha oficina de Santiago, vai a ter un problema posiblemente, é dicir, a verdade é que acaba sendo insoportable, pero a capacidade de incidencia con respecto ás oficinas bancarias é porque o que están poñendo é unha situación insalvable, non? De todos xeitos tamén dicirche que non matar o prazo día 1, é dicir, é evidente que vamos a manter as listas, é dicir, ampliar o tema porque non podemos tampouco asumir que vai dar de baixa a xente que non pudo por unha falta de pagamento. É dicir, hasta finales de mes de outubro non se correrán as listas en función de non pagamento. Ben, Carmen, entón. Bueno, eu quería decir que algúns veciños, digo, da zona do Pazo, en Rarís, por desas urbanizacións que hai alrededor de que siguen demandándome, porque, bueno, digo, porque teño un dos que viven por ali, é compañero meu de traballo, e sempre que me ve, dime, teño que vir co vidro a contenedor da estrada, xa falei, xa reclamam, bueno, xa fixen de portavoz del noutro pleno. Ahora cada vez que me ve, sigo sin contenedor de vidro, Segundo el, leválo ali do bar do pintor, que lle resulta incómodo, que ten que antes había aquí un da policía local que o traía aquí, pero ahora que non sei que me dixo, que non hai. Aí están ao fondo. Bueno, el que non nos encontrou, en fin, eu simplemente digo, traslado que el me dixo. E despois, con respecto á zona de Oza, na Ermida, parece ser que leva bastante tempo, bueno, parece ser, está ali tirado, que pasei eu por ali, el veciño dixeronme, mira, eses cables están aí tirados, levan moito tempo, tirounos un camión, xa lle dixemos aos de Protección Civil, pero non fixeron caso, e aí siguen tirados, bueno, hai uns cables tirados. Pero dentro da aldea ou na carretera? Ao lado da estrada, xa cerca do cemiterio. Están retirados? Bueno, non sei, eu cando pasei por ali, hai uns días que non paso, vale. E, bueno, tamén me din os señor veciño da Ermida que se en algún momento se lle prometeu, polo menos, bueno, alcantarillado e auga corrente, e polo menos que a auga corrente que
que lla leven, que non vos olvidedes desa promesa. Antes da primavera estará posta. Bueno, quedou, espera. Quedou grabado. Antes... Bueno, ali ao lado do cemiterio tamén había unha arqueta totalmente entupida no cemiterio de Agoso, que nunha riada levantou a arqueta e tamén quería dicir que ali no cemiterio pois hai unha, bueno, non sei como dicilo, aquilo parece un terreno abandonado, sin limpar, os bancos, bueno, non sei, ao mellor podíase cuidar un poquinho máis ese entorno. Eu a verdade que paso por ali e acostumei a velo, pero se te fixas un pouco, as falolas torcidas, os bancos con toxos arredor, non sei, bueno. E en Rivas quedou moi bonito polo da festa, que se limpou todo así arredor, pero a pista que vai por debaixo, que hai unha acera, non sei se te das conta, que hai unha acera, e pois a acera está toda chea de silvas. Entón é unha pena, porque se deixamos que sigan medando as silvas, dentro de nada xa non se ve a acera. É verdade que pasa pouca xente por ali, o mellor non pisa, hai maleza e silvas. Entón, é pouca cousa, aproveitando que quedou todo limpiño. E tamén, tamén en Rivas, salindo esta casa común, ao lado da Marquesina, hai unha farola que eu digo que está ca barriga aberta. Non sei se me entendes o que quero dicir. Sí, entón ali collen o autobús os críos, e, bueno, esperemos que non, pero que se pode ocurrir meter a man por onde non deben. E xa por último, non sei, hai no campo da festa, ali onde se pon o pulpeiro, quitouse unha farola, ao lado daquela fontiña que hai, que non bota agua, pero daquele pilonciño que hai. Quitouse unha farola e quedou o cable. Eu non sei se aquel cable está, non sei se por el pode pasar corrente ou non pode pasar corrente. En todo caso, eu creo que ese cable non debería estar ás vistas, debería ser onde se quitou a farola, debería se ocultar ese cable e poñer algo, non sei, algo, tapar con algo, con cemento, cunha táboa ou algo, porque dame, cada vez que paso e vexo ali o cable tan exposto, pois dame medo, non sei se ten corrente, ou mellor non, seguramente non, pero por se acaso. Bueno, Partido Popular. As pistas de Nespereira Luoa, que non ten unha corredoira. Cando se vai a facer algo aí? Non se sabe. Nespereira Luoa. Cando se poida, non? Bueno, eso é unha corredoira. De agosto Santiago foi meter xa trouxemos aquí máis vez, estáse pedindo, hombre, que se repara a pista e que se poñan unhas luces esporádicas, non cada 20 metros, pero unhas luces esporádicas, porque todos os anos suben os santos, baixanos, aparte que é un sitio moi transitado para a xente que está camiñando, é interesante, pois. Decían outro día tamén en Cacheiras, o alcantarillado de Campos de Feros a Oza, bueno, aquel tramiño que hai ali vindo da pista que ven de Campos de Feros a Oza. A ver cando se pode tamén actuar aí co alcantarillado, non? Cachóns interior, é a cuarta ou quinta vez que traemos aquí. Cachóns interior, está destrozado o camiño. A parte da fonte sucia, o corjo aquel tamén, e do número 23 ao 35 se comparece tamén o alcantarillado por acabar de rematar. Tamén piden, coño, que se... Pregúntame os veciños de Chaves cando a fibra óptica, porque parece que está... é máis o asfaltado para Chaves. A fibra óptica de Chaves
Eu entendía que entraba dentro da zona esta que depende da liña principal da AC841, pero o Camiño do Mondelo non incluíno nese núcleo. Entón, outro día xa mandei un aviso telefónica porque sí que entendía, porque ademais sigue despois para baixo, co cual ou saltan ou non fan a conexión aí, entón sí que se lle mandou aviso telefónica para que faga a conexión. Pero eu aí non atopei nada de pendiente de nós, non sei, pero volvería a darle unha volta, porque falei incluso coa chica de Telefónica para que me dixera exactamente se tiña algo pendiente, porque eu non me consta, que non digo que non haxa algo que sexa sempre o mesmo, é un poste, quero dicir, normalmente sempre ven sendo un poste a maiores, pero es que neste caso non me coincide de nada, entonces, home, non sei, pode ser, pero non vexo nada pendiente. Bueno, en todo caso, se tedes algunha nova máis dos veciños, avisádeme destes veciños que tedes aí. Tribaldes, Bamonde, xo dixemos máis veces aquí, están as pistas destrozadas, alcalde, destrozadas. A que sube por Tribaldes arriba, a principal, o ramal que colle cara a San André de Llobre, unhas fuchancas enormes. Dime tamén entrelada, e bueno, pois xe dixen máis veces, que queres? Falamos o outro día, uxí, a pista que anda en silla de rodas que de Gundibay. De reparar un pouco a pista, va. Perdón. Pediu orzamento en Augas de Teo para ver se podía levar a auga. Está pendiente deso, vale? Entonces, se mete auga, pues despois se aglomeramos. Eu xa falei con ela. Despois asegureime que creo que hai que recollelo na aldea. Creo que é un caso tamén de especial por algún motivo de... Pois miramos tamén a ver se desde o punto de vista se hai algún tipo de cobertura extra para eso. E xa remato. O próximo día traio máis. A pista que, non sei se vos fijastes, hai un camiño onde chaman a manga ali na curva de Teo e que atravesa para a pista de Santa Marta. Ese camiño é unha cordoira. Quedou ya grava. Nada máis, gracias. Hola, sí. Boas tardes. Vale, teño varias cousas que comprei libreta nova. Unha, quería saber por que o paso de peóns de Pontevea, o primeiro que está xunto á banca, é o único que só ten un punto de luz. Sí. Que? Nada. Sí, cando se puxeron os puntos de luz dos pasos de peóns, os que alertan de que hai un paso de peóns e ten un foco encima, ese paso de peóns concretamente só se lle puxo unha. E preguntáronme por que se ademais houbera 2 accidentes nese paso de peóns. Pois tampouco me fijei hasta que mo preguntaron. O sea... Logo, falando da desratización, tamén sería convinte que o fixesen na aldea de Mallos, porque a verdade é que están salindo uns bichos considerables de tamaño. Visto salí, aparte teño familia, así que foi corroborado, non sei a que pode ser debido, pero parece ser que houve varios na zona e que entraron as fincas. Sí, me imagino, así que se poden tomarse algunha medida, pois
aí. Máis cousas. Houbo algún pleno do que falei dunha pista que vai en Olveira e Elías díxome que sería algo a actuar en época seca por o tema de que aglomerado se usaba aí. Entón, se busco cal é a época seca en Galicia, dime que vai do 21 de maio ao 28 de setembro. Hoxe é 29, non houve actuación, gustaríame saber, a min e aos veciños, se vai haber algún tipo de actuación con esa pista previsto, en algún momento. No, a ver, sendo serio, sí que me gustaría que saber si vai haber ou se vai a incluir algún tipo de actuación para poder actuar nesa pista con máis determinación. Xa non só a parte de arriba, que sí que é verdad que dá tránsito a varias parroquias, senón tamén a que sale hacia a general, que xa o temos falado. Bueno, aí a verdade é que agora xa empezou a medrar outra vez a herba, cando a cortaron levoulle 3 días a máquina e deixou ali logo os sinais, por si lle fan falta para outra vez. Entón, eso, quería saber se vai haber algunha actuación ou se vai a contemplar. Logo queríamos saber co tema da Escola de Cacheiras, do CRA, porque primeiro se dixo que non era competencia do Concello e agora se vai facer a obra. O sea, ben que se faga a obra, o que non entendemos foi a pequena problemática que houve previamente. Non, me imagino que foi un pouco unha confusión que veu debida de un montón de conversas que houve campa. Efectivamente, non é competencia do Concello, é unha escola unitaria e depende da Consellería. En un primeiro momento, pois non sei, creo que en maio, xuño, se lle enviou un informe á Xefatura Territorial informando das obras que estimábamos que eran competencia deles e que tiñan que facer a Consellería. A ese informe, bueno, como que, polo que estou vendo, debe ser costumbre da Xunta, non contestaron, por suposto non fixeron obra ninguna, incluída Cacheiras, o tellado de Cacheiras, que estaba como unha obra urxente. Nos o que dixemos é que a Xunta non asumía, pese a que era competencia deles, ou íbamos a asumirnos. E entón se está facendo un proxecto para asumir non só o tellado, sino, non podo respirar ben, sino que se vai a facer unha obra conxunta de toda unitaria, unha reparación completa. Pero vamos, que non nos corresponde a nós ni de broma. Pero, bueno, ante a inacción da Xunta, é o que nos queda. Ai, perdón. Hasta que nos acostumbremos. A ver, preguntaba porque nós si temos entendido que ese tipo de arranxos e obras si serían competencia do Concello e que previamente se había dito que non era competencia vosa, pero logo recoñecerades cos pais e o CRA que sí, e nós contentos de que se vai a executar a obra sexa dunha maneira ou doutra, evidentemente, creo que quen teña competencia debe porque é necesaria, non só nesa, senón tamén no da Casa Longa, con cal tiña tamén outra pregunta que era a de por que non se lle entregou aos pais o informe técnico de seguridade, de que, a pesar de que necesitase a obra, os nenos estaban seguros aí, que nos dixeron que non chegaron a ter aínda que o solicitaran. O técnico os recibeu pese a que non sei o que din. De todas maneiras, é que me fai gracia, porque de todas estas reunións, eu, previo ao comezo do curso, tuve reunións con todas as AMPAs, como fago habitualmente, e, bueno, por experiencia, che direi que do que se fala ao que despois van falando, e no que debellen as conversacións, vai un mundo. É dicir, se os atendeu a todos, se atenderon todas as peticións dos pais, obviamente teñen que entender
que durante moitos anos non se fixo ningún arranxo prácticamente ou moi pequeniños nas unitarias e temos que ir pouco a pouco porque tamén temos 3 coles grandes onde a Consellería tampouco fixo nada, bueno, minto, na Ramallosa si se fixo unha obra no 19, e entonces temos que ir pouco a pouco e os pais entendo que se desesperen, pero o que hai non hai moito máis que facer, que o orzamento temos prácticamente todo executado en obras que a maioría non nos corresponden a nos, lle corresponden á Consellería. Perdona, que estaba lendo xusto o trozo que nos mandaron. A ver, é bastante extenso, pero bueno. Conforme a Lei 7/1985 do 2 de abril, no que regula as bases de réxime local, que posteriormente foi modificada, é que no que di que... Espérate, é que non quero ler todo tocho este, que non a conto, pero bueno, que a conservación e o mantemento e vixanza dos edificios de titularidade local destinados a centros públicos de educación infantil, primaria ou especial, esas que serían competencias que tería. Entón, non sei se o mellor depende do arranxo, se foi algún malentendido. A ver, non digo que non se falara co CRA nin nada, o que pasa é que, bueno, cando fomos coñecedores destos e logo vimos a noticia, e insisto, alegrámonos de que poida chegar a facerse o arranxo, igual que a de Casalonga o necesita, que ademais ten moito número de nenos. Era un pouco por saber cal era o porqué se tardou. A ver, vamos a ver, hai que matizar varias cousas. Primeiro, as obras de mantenimento e conservación corresponden ao Concello non só das escolas unitarias, senón dos centros escolares. Eso é impepinable. O que pasa é que estamos falando de obras que nos entendemos que escapan do que é un mantenimento ordinario, non? É dicir, que pasa? Que no que son os centros escolares, mal que ven, por exemplo, no da Ramallosa, é dicir, a Consellería fai un investimento. No de Calo ten que facelo, pero non discute que o ten que facer ela, no sentido de que é un centro no que require, despois de moitos anos, require unha actuación. Entón, dilata máis ou dilata menos. Outro tema distinto é o CRA. O CRA é unha aposta, por así decirlo, municipal, no sentido que, non sei se vos acordades, pero hai, que pode ser sobre o 2007, é dicir, cando se cuestionou por parte da Consellería que a desaparición do CRA, é dicir, o Concello tuvo que facer un gran esforzo económico para habilitar locales onde se pudera desenvolver o CRA, porque creíamos que era un modelo interesante para o seu desenvolvemento. Entón, por exemplo, houve que facer unha reforma grande en Pontevea, houve que facer despois posteriormente unha reforma grande na Casalonga, ca impermeabilización de toda a parte de atrás e demais. Con respecto ao tema do informe do arquitecto, a semana que ven, cando de feito xa debe ter casi acabado, pero xa vos digo o que vai a decir. O que vai a decir é que a parte de arriba non se pode utilizar das escolas. Non é que non se poida utilizar, que non poida subir unha ou dúas personas. O que pasa é que eses edificios, que eran escolas unitarias, é dicir, non están pensados para que arriba estén 20 personas, porque non se fixeron para eso. Entón, pois os sistemas de carga non teñen vigas, se apoian nos laterales, entón non hai ningún problema, e iso é o que vai a decir o informe, nin de seguridade dos críos na parte baixa, nin porque suba unha persona ou dúas, pero non é un sitio para facer actividades con 7 ou 8 nenos arriba, porque non estaban pensadas para eso. Era a vivenda do maestro que tiña o que tiña. Entón, non lle podemos pedir a unha obra que xa no seu momento non foi pensada para iso, que despois por riba ten uns anos encima, pero tamén hai que ser conscientes que se queremos manter o CRA, vamos a terlo con certas limitacións, no sentido que temos que conservar ben o que temos, pero tampouco podemos ir a unha ampliación grande porque non hai capacidade nese tipo de edificios, non?
Vale, era, pois, eso, de feito, eu tamén son partidaria de que sigan existindo as unitarias. Bueno, partindo tamén deso, tiñamos outra pregunta. Partindo de que o CRA é algo municipal, comentáronnos que houbera, o sea, que propuxeron o de poder ter o campamento e finalmente non puideran. Non sei... O Diverteo, calquer servicio do Concello ten que ter un regulamento. E o regulamento contempla que ese regulamento contempla unha contratación que é a que está en vigor. Contempla 3 sedes que teñen a dotación básica para ese Diverteo, que son os 3 CEIPs. Que non se cubren as prazas que nos ofertamos neses CEIPs. Entón, o que propuxo a AMPA do CRA, en concreto da Casa Longa, foi que se fixera un Diverteo específico únicamente para os nenos do CRA con outro horario e noutro local. Evidentemente, eso nin se axusta ao que é un regulamento municipal, nin se axusta a un criterio mínimo de eficiencia, porque evidentemente, se as prazas están cubertas, as prazas ofertadas están cubertas, habrá que ampliálas, pero non inventarnos un sitio novo que non cumple condicións, é dicir, para facer un Diverteo non cumple condicións, e, dende logo, desde o Concello non pode limitarse. É dicir, eu non lle podo decir a un pai que manda o seu fillo a Ramallosa que non mande o seu fillo se abres outro sitio onde facer o Diverteo. É dicir, os nenos ou nenas que van a un Diverteo escólleno, non é porque vayan a ese centro. Incluso nenos que non están escolarizados en Teo van ao Diverteo nun centro de Teo. Non está vinculado donde ti estudias todo o ano o sitio onde faso o servicio de campamento, digamos, ou de conciliación. Ademais, é que ni siquiera se abren todos no mes de agosto, hai solamente un aberto, porque se hai 40 solicitudes non vamos a abrir 3. E este ano, en xullo, directamente había 140 e tiñamos 180 prazas. É dicir, non había unha necesidade vamos, é dicir, incluso che digo, é dicir, dende un punto de vista de xestión de recursos públicos, a mí me parece de un despilfarro. Sin ir máis alá na imposibilidade, porque calquer pai ou calquera nai de Teo nos podría, é dicir, poñer unha queixa e teríamos que asumila, porque nós non podemos decirlle levo aquí, levo alá. Si ben é certo que no Diverteo de Ramallosa, no Diverteo de Tilos, había nenos do CRA, e no Diverteo de Calo. É dicir, que os nenos do CRA non foron a ese... É dicir, é algo privado que montou a AMPA, que, bueno, que pode montar un servicio privado, non tampouco teño máis que decir, pero o que non se pode pedir, o que non se podemos é que rompas toda unha regulación que nos obriga, que aparte non é unha cousa que la saquemos cando nos dé a gana e cando non. Entón, esa é a explicación de por que non se admiteu esa solicitude. Unha última cousa é o arranxo do viario da aldea de Xermeade. Porque... Xermeade. Non, refírome ao arreglo da carretera en sí, porque é verdade que leva moito tempo sin que se faga ningún tipo de actuación. É o camiño principal que leva a Burga, ahora mesmo é un sitio moi transitado, e realmente as carreteras están moi mal. O sea, en general, en toda a aldea. Da igual o punto de acceso polo que se queira ir. Mal. O sea, están mal. Entón, nada, pues pediría un pouco de actuación, porque é verdad que foi algo que comentei cos veciños, aí directamente, porque tamén vivo eu, tamén o vexo todos os días. E, bueno, pois quixéramos que se tivera en conta. Nada, eu procurarei seguir rapidiña. Mira, nada, a pregunta é acerca de un escrito que presentaron os veciños da travesía de Cacheiras, vale, en torno ao número 27, que se nos damos conta é xusto, bueno, pois onde está a praza e enfrente a Correos, non? É dicir,
Parece ser que hai un escrito presentado precisamente por unha maleza que hai na parte anterior, pola parte de atrás do edificio, que invade considerablemente, e é certo que os propios veciños que viven ali, residen, teñen, bueno, pues, o que o garaxe para sair, se saen por outra saída é inviable, é dicir, a maleza te invade, e, bueno, hai preocupación. Sí, perdón, non me acerco igual, estaba lonxe. Bueno, é dicir que, bueno, que sí que hai, bueno, pues, precisamente un escrito presentado en xunio e siguen sin ter actuación, entón para que, bueno, pues me digades cando se vai a facer actuación e por que non se fixo ata fecha. Pois foi un escrito presentado polos veciños da travesía de Cacheiras, en concreto do número 27, e mo confirma unha veciña que reside aí. É dicir, a maleza que xenera, si, bueno, chegase a prender lume aí, é dicir, hai unha zona boscosa importante, vale, e está pegado ás vivendas. E, nada, a seguinte petición, que volvo a reincidir na petición do Parque de Penelas, a actuación que antes de, bueno, xa non recordo se fai ano e medio 2, esas porterías que nunca chegaron e que siguen os paus ali, non sei para qué, a verdade. Sí. Intervención máis. Dos cuestións rápidas. Unha é rapidísimo, Unha é a cuestión que xa comentou o señor Barreiro, a de ratización dos tilos, e a outra é precisamente tamén dos tilos, que os veciños están moi preocupados e molestos polo tema do botellón na praza circular. Porque, claro, eso xera pelea, ruído, basura, entón quería saber que se vai facer para atallar esta problemática dentro do que se poda, claro. Pola parte de seguridade, que vou dicir que é un enfoque, vou dicirlo así un pouco reduccionista, eu coido, pero isto é unha consideración persoal. É reduccionista pensar que vamos a solucionar o botellón levando a policía porque, vou ser sincera, vai a Guardia Civil e vai a policía e se nos meten detrás do pabellón e se non detrás dos edificios, quero dicir, andan detrás un de outros dos tilos, quero dicir, temos ese problema e non solamente nos tilos, en Penascarredía, en Calo, nos parques infantiles temos problemas de botellón, quero dicir, temos un problema social máis que de seguridade cidadá. As medidas que se van a adoptar, primeiro, é a anclaxe total, vamos a buscar unha solución da anclaxe total deses bancos, a ver como facemos, e a seguinte, que se falou hoxe co teniente, coa xefe de policía, teniente da Guardia Civil, que se vai incrementar a vixianza nocturna, pero, bueno, eles tamén nos din que tampouco esperemos grandes resultados, que a mellor facemos 2 semanas moi boas e a cabo de 2 semanas temos outra vez botellón, o sea que, bueno, eles mesmos son coñeceros da situación mellor que nadie, non? Bueno, seguimos encima dese tema. Xa, pero é unha boa medida, porque se non mandas a ninguén, xa sei que non se vai erradicar, pero se non mandas a ninguén dirán, bueno, isto é territorio comanche. Algo máis? Non, bueno, pois veña. Boas noites, levantamos a sesión.